O BNG da Pobra volve a interesarse pola posta en valor do patrimonio do municipio. Desta volta levarán a pleno unha moción vindeiro xoves para esclarecer a titularidade deste cruceiro, que ata mediados dos 80 estivo situado na Rampla de San Lázaro. Con motivo das obras do peirao comercial, os nacionalistas denuncian que foi trasladado de xeito irregular a esta propiedade privada. Polas súas características escultóricas e arquitectónicas é de aproximadamente a mitad do século XVI e que posiblemente tiña relación co antigo convento franciscano da ponte ou da zona de San Antón no Xobre. Ese cruceiro foi de repente desaparecido do lugar onde sempre estuvera colocado e ao cabo dos anos apareceu precisamente en esta casa que temos aquí ás nosas costas. Hai un problema precisamente ca propiedade deste cruceiro e é moi grande porque ademais nos cartaces e nas indicacións que teñen que ver ca suposta ruta dos cruceiros creada por este goberno municipal, defínense estos dos cruceiros, un deles, o que supoñemos que se trasladou de forma ilegal, defínense como cruceiros de Casto Dios, o cual pensamos que é un abandono total do patrimonio da Pobra do Caramiñal. Ademais de aclarar a titularidade deste elemento patrimonial, o BNG demanda a apertura dun expediente sobre o seu traslado e a súa recuperación para o catálogo de bens públicos do concello. O BNG está convencido, cree totalmente que a propiedade deste cruceiro que temos ás nosas costas é precisamente pública. É o que vimos a demandar con unha moción que imos a defender no pleno do vindeiro xoves, é precisamente que se fagan os trámites para aclarar a titularidade pública municipal do cruceiro. Queremos tamén que se abra un expediente para ver como foi ese traslado ilegal que nunca se debeu facer. Así mesmo, solicitan que se instale nunha zona pública para o desfrute de todos os veciños.